Morre en urxencias esperando 3 horas a que a vexa un médico. O Sergas de Ferrol pide desculpas. Esta noticia é gravísima. Segundo denuncia o fillo desta paciente, esta muller pasou os seus últimos momentos nunha padiola situada nunha zona de tránsito rodeada de extraños sen recibir ningún coidado médico. Chegou a urxencias con fortes dores abdominais e sen posibilidade de oriñar en anuria. A pesar da gravidade evidente e do sufrimento visible, a atención efectiva non chegou nunca. E que é o que fai o Sergas? Saír a dicir que este falecemento era inevitable. Ninguén cuestiona se este falecemento era evitable ou non. O que se cuestiona é a falta de humanidade que se está a dar día tras día nos servizos de urxencias. Esta realidade que eu estou relatando é inventada. Desminta as profesionais de Montecelo. Ou desminta, señor amigo, as súas propias compañeiras do ULA que denuncian que non teñen persoal suficiente en urxencias. Dígallo ao familiar da paciente que faleceu en urxencias en Ferrol que a realidade que el viu de que un médico saíra da súa consulta a dicir que estaban literalmente desbordados porque só eran 4 médicas para atender a unha avalancha de pacientes non é real. Porque os seus datos apuntan ao contrario.